enfadeime moito. Si andiveches cheireteando por aquí e viches o vídeo que subín onte, xa te darás conta de que eu onte enfadeime moito. Por que sería? Por que sería que eu me enfadei tanto? Mirade, pois foi porque vin unha publicación de un campamento para este verán aquí en Galicia. Campamento K-pop. E dixen, ai. Entón, nese campamento ofrecían moitas actividades. Baile, por suposto, maravilla. Todo que sexa bailar, música, calquera tipo, adoro. E pareceme moi bo para as crianzas. Pero claro, hai que ter en conta unha cousa. O campamento pon ben claro orientado a crianzas de entre 5 e 12 anos. 5 e 12 anos, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 12. Non estamos falando de adolescentes, no, estamos falando de infancia, crianzas, infancia. E dentro desas actividades que ofrecían había un montón de talleres, poñía. Talleres, pois, como crear a túa, como lle chaman, photocard ou algo así, que é un rollo onde poñen as fotos dos seus ídolos coreanos. Que supoño que se teñen algún ídolo daqui yo deixarán poñer tamén. Isto xa é unha imaginancia miña. Como crear o teu outfit. Talleres de skincare. Que claro, dito así en inglés sona como moi cookie todo, non? Tratamientos faciales, sí? Como cuidarte a piel. Maquillaxe, perruquería, para crear o teu... Poñía concretamente, isto hasta creo que o anotei, non anotei, pero poñía como todos estes talleres orientados a ser un idol. Chámanlle cultura K-pop. Non é unha cultura. Non o é, non é unha cultura. É unha manipulación. Teño algo en contra do K-pop? Así, en general, en líneas generales, non. Na música, coa música K-pop, nada. Estou un pouco hasta aquí dela, porque en todos os desfiles de Antroido só poñían a mesma canción, pero bueno, mira, pois é música, é bailable, perfecto. Ahora, teño algo en contra de que nos intenten vender a historia, de que temos que encaixar dentro de un modelo de perfección para conseguir ser un ídolo. De que nos centremos en ese individualismo en donde eu teño que ser perfecta e perfecta por riba das e dos demais para que me idolatren a min. Sí, pois en contra deso claro que teño, porque estamos creando narcisistas ou estamos creando personas egocentristas ou personas absolutamente vacías e que van a intentar encher ese vacío coa ollada externa. Esa é unha prisión, pero non solamente é unha prisión, é que é unha prisión moi perigosa, moi perigosísima. Logo estamos moi preocupados pola saúde mental, por como están os nosos adolescentes, e non nos paramos ni a reflexionar medio minuto sobre de que narices estamos alimentando aos nosos adolescentes. Que estuveron comendo? Non falo literal, ainda que tamén, non? Hasta chegar a adolescentes. Que lle estuvemos dando? De que os estuvemos alimentando? Mira, guai es esto. Vamos a hacernos el skincare, que es una cosa muy divertida, está de moda. ¿Qué estamos dicindo? O importante é ter unha piel perfecta. Para que te queiran, debes ter unha piel perfecta. E por iso vemos rapazas de 12 anos cunha capa de maquillaxe así para que a súa cara pareza de porcelana, cando en realidade xa teñen de porcelana. Pero non o ven. Por que será? Por iso vemos rapazas e rapaces preocupados pola talla que levan. E por iso vemos rapaces e rapazas con ansiedade, con crisis de ansiedade.
por querer entrar nun modelo de perfección que de perfecto non ten nada. Entón, a mí enfadoume moitísimo, pero moitísimo, que haxa empresas que se aproveitan destas cousas e desta vulnerabilidade para facer negocio, sin ter a máis mínima conciencia, porque que eu creo que se ti fas actividades para crianzas, o primeiro que tería que formar parte de todo o que ti organices é o amor e o respeto á infancia. Que os nenos e as nenas teñen que ser nenos e nenas e teñen que disfrutar de xogar, de explorar e de descubrir o seu potencial e non de querer entrar en modelos absurdos que non benefician a nadie. O segundo que me enfadou foi ver como hai familias que pasan de todo e din, que guai, que chupi, venga, ai, que divertido, venga, aí vamos, e sin reflexionar no máis mínimo, meten as súas crianzas en isto, pero o que máis me enfadou é dicir, por que narices a peña non se está cabreando con isto? Por que non se está cabreando a peña con isto? Porque non lo venden envolto nun plástico de celofán con un erno verde algodón e parece que é un doce riquísimo. No, é merda pinchada nun pau. E de eso alimentamos e eso comemos despois. Depois, na adolescencia ou na idade adulta, resulta que, claro, estamos nun momento da vida en donde o placer está a un clic, témolo máis cerca que nunca, é máis accesible que nunca, e temos a xeneración de adolescentes máis deprimidos da historia. Por que será? A ver, por que será? Podemos pararnos a reflexionar como membros desta sociedade, porque falamos, que a sociedade formámola nós. E se nós necesitamos un cambio na sociedade, teremos que empezar por reflexionar nós, cada individuo, organizar a súa parcela para que en conxunto todo vaya mellorando. Pero non. Exiximos que o conxunto faga algo, nós non facemos nada, miramos o noso cu e non nos pensamos ni siquiera que miramos para mañá para ter ansiedade, para imaginarnos escenarios catastróficos. Pero non somos capaces de ver a realidade do que nós mesmos estamos alimentando. Bueno, vedes que ainda sigo un pouco enfadada. E ti que pensas de isto? Que opinas? Quero saber si isto solo estou vendo eu ou hai alguén máis que poida ver os perigos que hai en meter ás nosas crianzas unhas ideas de perfección que non existen, que nunca van a alcanzar e que ademais nada teñen que ver nin coa súa cultura, nin coa súa identidade. Mi madriña. Eu calquera día exploto. De verdad que díjovolo moi en serio que vai a ben que vou a falar.